O porco centelludo. Autora Irene Pérez Pintos. Ilustrador Lázaro Enríquez. Edicións Xerais. Esta é unha historia curiosa. Dis que nin conto nin lenda. Estaba a mercar na tenda cando a vin relatar. Un vendedor de chourizos referíalle ao tendeiro. El chamoulle mentireiro. Eu non a esquecín xamais. Unha moza moi fermosa que na praia paseaba agarrado un papaventos vermello e verde limón. Asombrouse ao ver un porco como os que hai na túa aldea, nunha toalla deitado en plan de tomar o sol. A rapazola braiada, como a ti che pasaría, fixo un aceno de asombro e o papaventos soltou. Nunca tal cousa fixera. Logo daquela desfeita non soubo manter a calma, ensalouco reventou. O papaventos voaba, como todo papaventos, arrandeando a súa cola sobre a area cara ao mar. E antes de que se perdese o porco barril senlleiro, dando un bo pinchacarneiro, xa o papaventos foi. Alfando, abafado, pensa nuns 90 kilos, decidido sen fachenda, nin xabarín nin leitón. Trabou naquel fío longo, cal longa serpe sinuoso, e turrando del suoroso, a entregarlo a nena foi. A moza, que era moi tímida, non cría o que estaba vendo, e ante un porco tan amable, a falar non acertou. Emocionouse, turbouse, entenreceuse, alterouse, aqueloutrouse, enleouse e os fociños lle bicou. Muá! O vendedor de chourizos contou que estaba presente e contou que había máis xente onde o prodixio correu, que no momento daquel beixo o sol no ceo bailara, as ondas do mar cantaran e a area no chan tremeu. O punto crevouse o encanto, que a un príncipe enporcara, e aquel bico porcalleiro o príncipe liberou. A rapaza que era tímida, agora pesa do pánico, creo escoitar unha música celestial e afurricou. Non se vira por ningules, tan feiticeira criatura, un príncipe coa figura na que o porco se trocou. Por ollos ten dous luceiros, por dentes raios solares, no sorriso sal dos mares e o corpo como a Sansón. A moza, que era princesa como ben adiviñaches, que estaba naquela praia pasando unhas vacacións, cando despertou do desmaio ante aquela ocasión única, colleu o seu papaventos e co príncipe marchou. Os ollos miran os ollos, os pés afunden na area, o vento move os cabelos e aínda hai certo fedor. Cando o príncipe lle conta que foron a bruxa mala quen o convertera en porco por non darlle o seu amor. Só a moza do papaventos, abraiada e algo tímida, que co seu bico caótico o príncipe desporcou. Sería quen de romper, feitizo tan pouco típico, tan fedorento e tan tráxico como que a historia contou. Dis que agora están felices o príncipe e a princesa. El anda un pouco cotroso pola súa vida anterior e pasean pola praia, romántica, ela, el porcino, agarrando o papaventos vermello e verde limón. A vida danos sorpresas, enganan as apariencias. Ves que algúns porcos son homes e ás veces pasa ao revés. Por iso se por acaso, paseando pola praia, ves algún tipo ordinario, agresivo e descortés, non te achegues, dis caxiña, xa sabes que pode ser.